My name is Iria. Good evening, my name is Monty. Good evening, Monty. Good evening, Iria. Boas noites, queridas e queridos. Isto é Breaking News from Galicia. From Galicia to Galicia. O informativo horario que iniciamos agora cando son máis ou menos arredor das 12. E hoxe toca falar de eleccións. Eleccións? De que falas? Dese dereito democrático que nos permite aos galegos reconfirmar cada 4 anos que queremos seguir estando igual. Ah, iso. É que ese empeño en seguir chamándolle eleccións ás veces despístame. Moi ben, Iria, pero non estamos aquí para opinar sobre democracia, senón para informar da noite electoral. Uf, que aburrimento. Pois, para non aburrir tamén os demais, falaremos só dos triunfadores da noite. Moi ben, pois entón empezaremos pola CEG. Refíreste á Conferencia Episcopal de Galicia? Non, aínda que teñan as mesmas siglas, refírome á Confederación de Empresarios de Galicia. 5 minutos despois do final do escrutinio, a Confederación trasladoulle a súa noraboa ao Partido Popular polo amplo respaldo recibido. Esta organización, que supostamente agrupa a profesionais e empresarios de todas as sensibilidades políticas, ofreceron a súa total colaboración para cumprir co principal obxectivo desta legislatura sinalado polo presidente da Xunta, saír da crise. O presidente da Confederación, declarado recentemente insolvente por unha débeda superior aos 40 millóns de euros, manifestou que, aínda que nestes últimos 4 anos non se fixo nada, aprendeuse moito. 40 millóns, dis? Iso non chega nin para cubrir as indemnizacións dun par de directivos de Nova Galicia Banco. Por certo, outros dos indubidables vencedores destes comicios, porque é moi probable que non teñan que devolver nin un só euro dos máis de 50 millóns que levaron. O presidente da Xunta, despois de liderar o proceso de fusión das caixas para ter que nacionalizalas como primeiro paso para a súa desaparición, premiará aos culpables deste éxito con algún posto de asesor aínda por determinar dentro do novo goberno. Iso se non se confirman os rumores de que o expresidente de Caixa Nova, Fernández Galloso, vai ser o encargado de presentar un novo programa de economía do prime time da TVG, aproveitando o tirón do seu apelido entre as masas populares afectadas polas preferentes. Pero se falamos de triunfadores da noite electoral, hai un nome que destaca por riba de todos os demais, non, Iria? Efectivamente, Monty. E ese non é outro que... Manuel Vázquez Fernández, máis coñecido como Pachi Vázquez. Pois ben, o aínda secretario xeral do PSDG, aproveitando o tirón dos resultados, decidiu dar o salto ao cine. E farao coa produción dun autobiopic titulado Deep Impact 2, que moi probablemente se titulará en galego Reflexión Profunda. No filme, que relatará en primeira persoa as vivencias do candidato na primeira liña da política, o papel de Pachi Vázquez será interpretado polo camaleónico Johnny Depp. A banda sonora, como non podía ser doutro xeito, correrá a cargo de Deep Purple. E os exteriores rodaránse maioritariamente nos viñedos de José Luis Cuerda. Por sorte para el, non lle será difícil superar no cine os éxitos acadados na política. E isto foi todo cando seguen sendo máis ou menos arredor das 12. Espera, non che parece que esquecemos algo? Ah, sí, para todos aqueles que non o saiban, o Bloque non gañou as eleccións. E agora sí, isto foi todo. Non esquezan conectar con nós na próxima hora en punto para informarse das principais novidades do planeta. Aquí, en Breaking News from Galicia. From Galicia to Galicia. Boas noites. Good evening.